E agora sí, imos escoitar xa a nosa convidada. Boas tardes. Quero, en primeiro lugar, agradecer ao Instituto de Estudios Millonados a posibilidade que me brinda de estar hoxe aquí para compartir con vostedes este faladoiro, ainda que non sexa o día en que estou en mellores condicións físicas. Tiveron que buscar a Santiago por cuestións de ciática, que estou medio catarrada, pero espero cumplir como soy fazer sempre, e que non me pase factura todos estes achaques. Organicei esta intervención en dúas partes. Na primeira, vou preparar na primeira parte, e para contextualizar, farei unhas consideracións breves sobre a situación das mulleres en xeral e as guerrilleiras en particular. Estas imaxes que Pilar nos puxo xa nos serven tamén para meternos en contexto. E, sobre todo, claro, referireime ás mulleres vencelladas á actividade política a comezos do século XX, antes da sublevación militar, e as consecuencias sufridas polo seu posicionamento ideolóxico. Tamén falarei algo sobre a elaboración deste libro. En a segunda parte lembrarei algunhas historias de vida de algunhas guerrilleiras. Ao final, presentaremos un capítulo do documental As Silenciadas, baseado en 6 historias deste libro, porque tal vez as imaxes chegan máis que as palabras. Como é ben sabido, durante moito tempo, as mulleres estiveron esquecidas da historia de Galiza, estes parágrafos que leu Pilar, como aconteceu por outra parte en todos os países do mundo. As pegadas da súa presenza na sociedade deixaron marcas máis recubertas co silencio. De aí que os seus nomes, as historias de vida, o compromiso coa sociedade de que formaron parte estivese as máis das veces oculto. As vencelladas á actividade política e, sobre todo, á guerrilla antifranquista foron as grandes esquecidas, as grandes silenciadas. Por iso, reler aquela etapa dos 40 e comezos dos 50 en clave feminina significa rescatar o protagonismo que tiveron e deixar constancia do papel decisivo que xogaron no desenvolvemento histórico. As galegas non irromperon de súbito na actividade política. Ao longo das dúas primeiras décadas do século XX houve experiencias moi interesantes do punto de vista agrario-sindical en que a súa participación foi moi activa e masiva. Son ben coñecidas as numerosas movilizacións populares que houbo en Nebra, en Sofán, en Guillarei, en Sobredo, que ocasionaron a morte de varias mulleres. Mas foi sobre todo na etapa da República cando se incorporaron máis decididamente nesta actividade e participaron en mítins, en actos de propaganda, como integrantes dos órganos de dirección de partidos ou sindicatos, como Dolores Blanco Montes, presidenta da Sociedade de Resistencia La Reivindicadora de Cangas, ou Amparo López Geán e Elvira Bao Maceiras, dirixentes da Agrupación Republicana Femenina da Coruña, aínda que realmente foron poucas as que ocuparon cargos. Outras colaboraron nos órganos de prensa de partidos políticos, como En la Lucha, La Hora, Solidaridad. Dúas mulleres concorreron ás eleccións como candidatas a deputadas. Foi o caso, por exemplo, de Concepción Alfaya López, que era natural da zona de Cangas, residía fora, e que figurou na candidatura a Cortes Constituintes en 1931 en representación do Partido Republicano Vigués, cando aínda as mulleres non tiñan dereito a voto. Ou Amalia Figueroa Barros, unha obreira conserveira de Vigo, que o fixo nas eleccións a Cortes do 33 polo Partido Comunista. Algunhas accederon aos concellos, como Bríxida Muñiz Suárez, unha labrega do lugar de Triñáns, Concello de Boiro, en 1936, ou a cordobesa María Purificación Gómez, que foi alcaldesa da Cañiza, ambas represaliadas a seguir da sublevación militar. Na verdade, esta etapa trouxo moitos cambios para as mulleres
divorcio, dereito ao voto, dereito a seren elexidas para calquer cargo público, matrimonio civil, coeducación nas escolas, participación política. Co novo ordenamento xurídico regresaron aos papéis tradicionais porque, cito, la única misión asignada a la mujer en las tareas de la patria es el hogar. Rezaba un comentario editorial en Arriba titulado Contrafeminismo, feminidad. Por mor do levantamento militar, centos de mulleres comprometidas coa legalidade e cos valores cívicos e sociais que representaba a República foron duramente represaliadas. Durante anos, o silencio acompañou a todas estas víctimas da represión e as súas familias, nun exercicio de esquecemento absolutamente injusto. A súa é a crónica das silenciadas, sen voz e sen letra, porque foron obxecto dunha dupla subrepresentación, por seren desafectas ao novo réxime e máis pola súa condición feminina. A dura etapa que se iniciou no 39 supuxo para as mulleres un grande retroceso, no que di respecto ás conquistas logradas na República. Foi unha época en que o seu papel ficou reducido ao cumprimento dunha serie de roles tradicionais o que as excluiu dos mecanismos de participación social e iso contribuiu á conformación dun modelo ideal de muller, tarefa en que foi clave o papel da sección feminina e da Igrexa. Con elas tamén comenzou a cumprirse a xiña e de forma taxativa a consigna de golpear con saña, con ira, con crueldade, por ser desafectas, como dicía, a este novo réxime. Non hai máis que lembrar aquel parágrafo da circular de Mola de abril de 1936. Se tendrá en cuenta que la acción ha de ser en extremo violenta para reducir lo antes posible al enemigo, que es fuerte y bien organizado, aplicándose castigos ejemplares para estrangular los movimientos de rebeldía. Sobre o que o novo réxime dictatorial agardaba das mulleres son ben ilustrativas algunhas das normas de Falanxe publicadas nos xornais de 17 de marzo de 1937. Ofréntate abnegadamente a unha tarea, que tu vida sea de abnegación y sacrificio, sé cada día más mujer, no es para ti la acción, pero sí el aliento y el obrar heroico, no traiciones tu magnífico destino de mujer, etc. Normas que tamén se explicitaban, en certo modo, nas actas dos procesos judiciais. Hai, por exemplo, unha causa dun Consello de Guerra, a causa 875, de varias persoas da estrada sobre unha das encausadas, unha muller relacionada cun fuxido, onde dicían, refiriéndose a la situación de Isaura Pazos Campos, dice el señor fiscal que está demostrado en el sumario que facilitó cargadores a su esposo cuando éste se resistía y que por tanto hizo armas también contra ella, hechos que califican la perversidad que él aprecia. E fíxense agora, toda vez que por su condición femenina debiera ser todo dulzura y bondad, y contrariamente es una adherida a la rebelión. Doces e bondadosas, e sumisas, recatadas e moitas cousas máis. Iso era o que se agardaba das mulleres naquela época. De aí a incomprensión, o rexeitamento para as que traspasaron aquelas barreiras da domesticidade e da sumisión, e entre elas as que formaron parte do movimento guerrilleiro. Incomprensión coa que topei, nalgúns casos, ao longo desta investigación, ao pronunciar o termo que as define. Neste sentido, hai que comezar por restituir o seu nome. Foron guerrilleiras, non bandoleiras, como figura en documentos oficiais, na prensa, nos registros civis. Por exemplo, unha guerrilleira da zona de Ourol, Lugo, Josefa Escourido Cobo, xa ven aí, na maioría dos apartados están en branco, nacida en Signora, provincia Signora, hija de Signora e de doña Signora, de profesión bandolera. Un decreto lei de 1947, Lei de Bandidajes e Terrorismo, identificou os homes do movimento guerrilleiro como bandoleiros, atracadores, delincuentes, ladróns, e así figuran en documentos e arquivos. Tamén para elas se reservaba o termo de bandoleiras, como acabamos de ver. Mas para elas tamén reservaban algo máis, o control moral, unha obsesión naquela altura.
Lembremos aquela institución específica que atendía este aspecto, o Patronato de Protección a la Mujer, cuxa presidenta honoraria era Carmen Polo. Esta moral franquista humillaba as guerrilleiras, porque para desvalorizar o papel que xogaron, ademais de se referir a elas como bandoleiras, eran consideradas como as queridas, as amantes dos guerrilleiros, as que estaban, e cito textualmente de causas que consultei, as que estaban amancebadas con, as que mantiñan relacións ilícitas con, as que facían vida marital con. As actas dos consellos de guerra, como digo, están inzadas destas referencias e de informes sobre a súa conduta moral. Informes deste tipo. Esta era a persoa que se refire unha muller de Baio, enlace da guerrilla. Entón, tan pronto as detiñan, pedían informes ao alcalde, a Garda Civil, e estes son os parágrafos do informe do alcalde de Zas e máis do responsable, o tenente, o que fose asiento da Garda Civil do cuartel de Ali. Dicha individua se ignora a súa actuación política e maneira de pensar, pois non se distinguió jamás en este sentido. En cuanto a conducta moral, deja que desear, pues se rumorea de deslices amorosos con otros hombres y tuvo algún hijo de soltera. No disfruta de aquella honorabilidad propia de respetable vecina. Isto é, na causa non lle puñan os cargos por cuestións de tipo político, senón que vemos que aquí no que incidían eran en cuestións de tipo moral. Aquelas eran versións de cor amarela que circularon para desprestixiar as trayectorias de moitas resistentes que loitaban por un ideal, para facer esquecer que tiñan o mesmo compromiso que os guerrilleiros, aos que estaban unidas por lazos ideolóxicos, familiares, amorosos ou amistosos. Hai quen non acredita, ou non acreditaba, supoño que se ten este libro nas mans, poderá mudar de opinión. Digo que hai quen non acredita, algún investigador da guerrilla galega, non acredita na existencia das guerrilleiras, por considerar que só a participación na loita armada, nos combates, é a que dá carta de natureza a esta denominación. Non concordo para nada con esta idea, porque ademais me parece unha visión militarista que semella incompleta. Non houbo moitas mulleres no monte, na clandestinidade, para entendérmonos, aínda que nas organizacións galegas a súa presenza non foi tan minoritaria como noutras agrupacións do Estado, porque por aquel tempo, na guerrilla e na esquerda en xeral, tamén se practicou a discriminación de xénero e había reticencias para que as mulleres subisen ao monte. Só o facían cando corrían perigo. As que subiron participaron en combates cos seus compañeiros e en todas as misións que tiñan encomendadas, as que tiñan armas, porque non todas as quixeron. Mais só unha guerrilleira de Mugardos, Marita Gallego Abeledo, chegou a comisaria política dun destacamento da cuarta agrupación. Pola contra, a nómina das guerrilleiras da Chaira é inmensa. Colaboraron en traballos de intendencia e asistenciais, como en tarefas de logística, en definitiva, mas tamén realizaron delicadas misións como introducir armas no cárcere de Ourense, como nos lembrará a protagonista do capítulo que poñeremos despois. As enlaces foron imprescindíveis para a supervivencia da guerrilla. Foron a columna vertebral. Eran as que estaban máis expostas. Compañeiras, fillas, irmás, nais, mulleres afíns ás ideas que defendía o movemento de resistencia, estiveron colaborando constantemente naquela década dos 40 e comezos dos 50. Un movimento que resumiu moi ben o xefe da cuarta agrupación do exército guerrilleiro, Manuel Ponte Pedreira, en carta ao embaixador da Gran Bretaña en España, cando viaxou aquí, acompañado por autoridades franquistas. É unha carta que leva data de 5 de outubro de 1946. Somos como esos robles centenarios de Galicia que, descuartizados por el rayo, desgajados y sin ramas, tarde o temprano retornan pujantes y frondosos, porque tienen las raíces clavadas en esta tierra tan viril. Y así es el roble de nuestra resistencia. Así de indestructible es nuestra fe en los destinos democráticos de nuestra patria. Así de inquebrantable es nuestra voluntad de luchar hasta que España sea de nuevo libre y republicana.
Neste libro recollo numerosas trayectorias de galegas, alrededor de 200, unhas máis completas que outras, que colaboraron coas dúas organizacións que operaron en Galiza na década dos 40, a Federación de Guerrillas de Galiza e o Exército Guerrilleiro. Procurei seguir o fío cronolóxico na organización dos capítulos e comecei polas que axudaron aos primeiros fuxidos aínda non organizados na guerrilla, para continuar coas vencelladas á Federación, que se fundou en 1942, coas relacionadas co destemido e independente rebelde guerrilleiro do Vicedo Luís Trigo Chao, non adscrito a ninguna das dúas organizacións, aínda que colaboraban personalmente, e finalizou coas colaboradoras do Exército Guerrilleiro, que a segunda parte era máis extensa. A vaga represora, que adoptou diversas formas, foi especialmente cruel con elas, polas dimensións e a ferocidade dos métodos utilizados. Pouco tempo tiveron algunhas para seguir amparando, dando acobillo a fuxidos guerrilleiros, porque a súa vida foi xerada de forma violenta, aforcadas nunha cerdeira no medio da aldea, como lle ocurriu a dúas mulleres do Val de Rubiá, afogadas no río, como ocurriu a unha muller de Casallo, de Ourense, fusiladas, como lle ocurriu a varias, queimadas, como lle ocurriu a Josefa Escondido Como, a que vimos aí que chamaba Madroleira. Das que sobreviviron, varias iniciaron unha dura andaina polas rotas do exilio, que para algunhas nunca tería volta. En diferentes momentos e en circunstancias moi adversas, puxeron terra por medio para fuxir da persecución ou da morte. Outras viviron un duro exilio interior. Unha guerrilleira de Becerreá, Domitila Gutiérrez Alba, incluso, tivo que agacharse despois de andar 3 anos agachada nos montes e en refuxios, tivo inclusive que meterse no convento de Cristo Rei de Viveiro durante 8 meses, con outra identidade, simulando que ia estudar para fuxir da represión. Outra modalidade de represión foi a deportación. Mulleres soas ou familias case enteiras de guerrilleiros, por exemplo, 8 membros de unha familia do guerrilleiro de Ordes Remuñán Barreiro, até 8 membros dunha familia, foron conducidos a distintos povos de Castela e algunhas morreron ali de enfermidade e de dor. Por exemplo, Antonia Barreiro Recouso, a nai do guerrilleiro Remuñán Barreiro, morreu ali, apareceu unha mañá ao lado de onde recollían, onde os pastores tenían recollidas as ovellas nun campo, apareceu morta. Ou María Pérez Melliz, a muller de Foncellas, que morreu tamén ali. As que padeceron o sistema carcerario franquista ficaron marcadas de por vida por aqueles anos de cautiverio. As duras experiencias penitenciarias de guerrilleiras galegas fican plasmadas nos testemunhos que recollo no libro. O mostrario de torturas é estarrecedor, desde arrincarlle as uñas das mans e dos pés, plantarlles lume nas axilas e outras moitas barbaridades. Houbo abusos sexuais, violacións e outras torturas refinadas, porque o corpo das mulleres se utilizou como campo de batalla e como unha forma de humillación cara a elas e cara aos seus homes ou mozos. 3 foron os obxectivos que me marquei neste libro: recoñecer o papel que tiveron as mulleres na guerrilla antifranquista galega, porque a historia tamén se escribe en feminino; recuperar a trayectoria vital e as actividades de compromiso pola causa da liberdade de todas as que me foi posible, e contribuir á elaboración dunha nómina de guerrilleiras do monte e da chaira, cuxa entrega, enerxías, valentía e compromiso non poden ficar na escuridade. Mulleres na guerrilla antifranquista galega trata, en definitiva, de visibilizar desde unha perspectiva de xénero a contribución feminina naquela loita dos anos 40, porque forma parte da historia social, cando ten un alcance político, como é o caso. Para penetrar nesta intrahistoria da guerrilla galega, para dar voz a tantas silenciadas, foi imprescindible acudir a fontes orais, unha técnica de investigación que permite unha aproximación á realidade de grupos sociais situados fora das esferas do poder, e as mulleres constituímos un destes grupos. Porque non só a resistencia heroica masculina que recollen as fontes documentais clásicas
está na base da oposición deste movimento ao franquismo. Hai que atender tamén esa parte máis privada, o eixo invisible do acontecemento histórico, ausente das fontes escritas. O libro conta con abundante material gráfico que, na miña opinión, enriquece moito o volumen, porque tamén é moi importante que poidamos por rostro ás mulleres. Tamén incorporamos, nesta parte gráfica, as paisaxes da guerrilla, casas de apoio, refuxios en casas particulares, e noutros lugares aloxados dos núcleos poboacionais onde tiñan o que eles chamaban os chozos. Andiven, andivemos con meu fillo, con meu home, andivemos pola Serra do Eixe, pola Serra do Xistral, pola Serra de San Mamede, por todas as terras de Valdeorras en numerosos lugares, da provincia de Ourense, de Lugo e da Coruña fundamentalmente, porque aquí na provincia de Pontevedra a guerrilla tivo menos incidencia. Houve unha quinta agrupación que tivo moi pouco tempo de vida, durou moi pouco tempo, unha quinta agrupación do exército guerrilleiro que estaba ao cuxo mando estaba Foncellas, pero houve unha caída que durou pouco tempo. Si houve moitos fuxidos, pero a guerrilla tivo menos incidencia e, por outra parte, así como noutras zonas tiven cantidade de contactos, cantidade de testemunhos e de informantes, aquí realmente na provincia de Pontevedra non conseguiu. Durante máis de 4 anos recollín testemunhos de persoas que directa ou indirectamente viviron aqueles acontecementos. Regaláronme a súa historia, unha guerrilleira do monte, unha guerrilleira que estivo na clandestinidade, primeiro foi Enlace, Consuelo Rodríguez López, é o capítulo que veremos despois, que vive en Ile-de-Ré, en Francia, non volveu, exiliouse no 49, e só volveu 3 ou 4 veces para actos relacionados coa memoria histórica, pero non volveu vivir aquí. E moitísimas guerrilleiras da chaira felizmente vivas. Distintos membros das familias, das mulleres lembradas, colaboraron para que este libro se materializase. Fillas e fillos, irmás, irmáns, netas e outras moitas persoas que, coñecedoras dos sucesos, atenderon o meu pedimento. Con todas estas persoas, mulleres e homes, teño contraída unha débeda impagável. Vou pasar á segunda parte para lembrar algunhas historias, vou trasladar a historia de algunhas guerrilleiras do monte e da chaira, moi resumidas, por suposto, por razóns de tempo. Canto ás primeiras, as guerrilleiras do monte, creo que recollo no libro 10 ou 12, pareceme que recollo a todas as que houve, algunhas se me pudo escapar, mais é raro. E comezarei por lembrar a unha muller, Antonia Díaz Pérez. Esta é a única foto de momento que se coñece desta guerrilleira. Conseguina en Ribadeo por medio dun contacto extraordinario, un home que sabe moito de Gardarríos e que me accedeu con moitísima generosidade e amabilidade, porque non había ninguna foto desta muller. Cando ainda ficaba no ambiente o recendo a ervas aromáticas do lavatorio de San Xoán e coas últimas notas musicais da verbena de Ove, Ribadeo, a resoar na noite, unha parella que se movía na clandestinidade polo seu compromiso coa resistencia antifranquista, dirixíase a noite do 24 de xuño de 1948 desde o lugar da festa de Ove cara a Vilanova de Lourenza. Tiñen o propósito de pernoctar nunha casa de apoio á que se accedía con facilidade desde unha horta sen seren vistos e a que acudían con frecuencia. El era un guerrilleiro ben coñecido por aquelas paraxes, Luís Trigochao, Gardarríos, de 57 anos, un republicano combativo que se botou ao monte tras a sublevación militar e actuou case sempre en solitario polo norte de Lugo, polas comarcas de Abadín, Lourenzá, Mondoñedo, Muras e Viveiro. En 1936 presidía a Agrupación Socialista de Mondoñedo. Ela era unha moza de 20 anos que levaba alrededor de ano e medio ou 2 anos agachada nos refuxios e casas de Enlaces na compaña de Gardarríos, con quen mantiña unha relación sentimental. Respondía ao nome de Antonia Díaz Pérez. A noite de 24 de xuño de 1948, unha emboscada da Brigadilla de Viveiro acabou coas súas vidas.
O misterio, a información, a falta de información, perdón, e certa mitificación envolven a vida desta moza que acompañou o guerrilleiro na derradeira etapa de vida clandestina. As investigacións publicadas até o momento sobre o movimento antifranquista e sobre Garda Ríos céntranse sobre todo na figura dele e limítanse a incluir apenas o nome, os apelidos e a idade daquela moza que arredor do 46 decidiu seguir os pasos do mítico resistente. Luís Trigo andaba con Antonia por moitos lugares porque dispuñan de moitas casas de apoio para agachárense. A guerrilleira andaba vestida de home, ás veces con barba e bigode, segundo fontes orais de Vilanova de Lourenzá. Con frecuencia acudían ás festas. Por as xentes que a coñeceron, sábese que na súa fisonomía destacaba unha cicatriz que tiña na meixela dereita a raíz dunha cornada dunha vaca, cicatriz a que se fai alusión despois na causa cando fala da autopsia. Pernotaba con el nas casas de amigos ou de apoios sen que estes chegasen en ocasións a descubrir a súa identidade feminina. A relación sentimental da parella foi duramente criticada polos compañeiros de resistencia. Marcelino Fernández Villanueva, que era da Federación, reprocháballe a Garda Ríos o excesivo individualismo, a indisciplina, a imprudencia por andar á luz de día con Antonia, unha confianza temeraria, porque comprometía outros guerrilleiros. Nestes reproches de Marcelino Fernández, e sobre todo con relación á presencia desta muller ao lado de Garda Ríos, tal vez pesaba a opinión contraria que tiña sobre a presencia das mulleres no monte. Mentres foi xefe do Estado Maior da Federación de Guerrillas de Galicia, non as quería no monte. Admitía que permanecesen con eles as que estaban en perigo, mentres non podían situalas noutro lugar, como sucedeu, por exemplo, con algunhas mulleres, en concreto, con a muller con Xelo, do capítulo que veremos. Mais o Estatuto da Federación prohibía expresamente ás mulleres que estaban con eles no monte. Aquela noite de San Xoán, facéndose pasar por guerrilleiros asturianos, os da Brigadilla conseguiron enganar un enlace da parella. Dixéronlle que querían entrevistarse cos guerrilleiros coa finalidade de proxectar un golpe contra o cuartel da Garda Civil de Lourenzá. A entrevista íase celebrar pola noite na casa dun amigo da súa máxima confianza. Na pequena aldea de Lourenzá cortaron o fluido eléctrico. Os membros da Brigadilla situaron estratégicamente uns dentro da casa, outros fora, rodeándoa. Cando a iso da medianoite chegou a parella aproveitando a oscuridade, recibírona con ráfagas de metralleta e criváronos a balazos. Un desenlace que non desexaba o xefe porque os quería vivos. O informe da autopsia da guerrilleira de Ribadeo, que figura nas causas, na causa 309-48, é estarrecedor. Vou ler só algunhas pasaxes que indican como quedou o corpo da guerrilleira. Examen exterior del cadáver de Antonia Tata. Presenta una herida de arma de fuego en cara externa del antebrazo derecho, otra herida en sedal en el mismo brazo, 3 heridas de arma de fuego en el muslo izquierdo, 2 heridas de arma de fuego en el hombro izquierdo, con fractura de clavícula, una herida de arma de fuego en epigastrio, otra herida de arma de fuego a nivel del anterior, 2 orificios de salida de arma de fuego a nivel de la espina del omóplato izquierdo y una herida de arma de fuego en la cabeza. Salpicaduras de metralla en frente y cara, fractura de bóveda craneal, hiriendo en su trayecto la masa encefálica. Abierta la cavidad torácica, se ve la perforación del corazón, la herida inmediata a esta penetra también en cavidad torácica, etcétera, etcétera. Non continuo. Iso indica como quedou o corpo da guerrilleira. Unha referencia breve aos antecedentes familiares da muller que temos na imaxe, Marita Gallego Abeledo, axudará a entender o compromiso desta mucardesa. Para a familia formada por Manuel Gallego Durán, republicano, e María Abeledo Lourido, pais de 7 fillos, a vida comezou a ser un inferno a partir do 8 de agosto do 36, cando asasinaron o pai, Manuel, e ao tío, Antonio Gallego Durán, os Buzos. Visitas constantes
de gardas civis e falanxistas, rexistros, ameazas, detencións, sospeitas que non puideron confirmar de axuda á guerrilla, etc. O certo é que María Abeledo, a nai, sobrepóndose á dor polo fusilamento do seu home e do seu cuñado, decidiu valentemente axudar a outros republicanos e a súa casa de Os Casás, ao lado de Mugardos, converteuse en apoio fundamental dos fuxidos e despois guerrilleiros. María e a familia entregáronse por completo ao movimento de resistencia antifascista e Clementina, Fina, Marita e Juan, 4 dos 7 fillos, implicáronse na guerrilla do monte. Os outros irmáns, prácticamente todos, foron enlaces. A pesar da súa xuventude, Marita comezou a axudar a guerrilla a mediados da década dos 40. Do testemunho do seu irmán máis novo Guillermo e do seu home, Francisco Rei Valdís Moncho, que morreu hai 2 anos na Habana, despréndese que era unha muller con carisma, serenidade e coraxe, que fixo numerosos traballos de enlace mentres non pasou a clandestinidade. Na guerrilla, entre outras actividades, traballaba no ámbito da propaganda. Era a encargada de suministrar papel e tinta para a tirada del guerrillero en Mundo Obrero. E para iso debía moverse de Mugardos a Santiago e burlar todos os controles, que eran moitos. As tarefas encomendadas na esfera da propaganda requerían de moita discreción. Ademais diso, o seu traballo desenvolvíase en zona urbana, o que aumentaba o risco. En 1947 coñeceu a Moncho e iniciouse entre eles unha relación profunda e duradeira á que só puxo fin a morte dela. Para darlle certa formalidade a esta unión, que non se podía oficializar, celebraron un xantar familiar a modo de ceremonia nupcial. Muller disciplinada, adquiriu formación política e chegou a ser comisaria política do destacamento Enrique Lister da 4ª agrupación do Exército Guerrilleiro. A designación fíxose atendendo ao seu labor e ao seu grau de entrega e responsabilidade demostradas. O día que marchou para o monte foi o derradeiro en que velía a nai, malia terse agachado en diversos refugios que había moi perto da súa casa. En 1951 pasou a Francia co seu compañeiro Moncho, en un guía, a través dos Pirineos, nunha viaxe sumamente arriscada, camiñando por sendeiros que bordeaban profundos precipicios, tanto que moitos anos despois un profesor francés dicía que esa zona era tan abrupta e inhóspita que nin as cabras pasaban por ali. Marita tiña entón 23 anos. Coa axuda do Partido Comunista Francés lograron instalarse e ela adoptou o nome de Josefa López Mirasol, filla de Emilio, e a dela, nacida en 1918, 10 anos antes de cando ela naceu, e solteira a efectos legais. En Francia, seguiu traballando na propaganda, ademais de outras tarefas que se lle encomendaban. Arredor de 1953, por exemplo, no cumprimento dunha misión, regresou a España e, a pesar das dificultades, volveu a París, disfrazada de tal forma que nin o propio Moncho a recoñeceu cando agardaba por ela na estación. En París, viviron clandestinamente, seguiron coa actividade política e tiveron unha filla que naceu en 1955. A comezos do 61 ingresou no Instituto Pasteur, vítima dunha penosa enfermidade que a levou á morte o 31 de xullo de 1962, cando apenas contaba 34 anos. Pai e filla trasladáronse a Habana no ano 64, onde segue vivindo Lina Rei Gallego, porque o pai morreu hai 2 anos. No libro reconstrúo alrededor de entre 100 e 150 historias de enlaces, algunhas moi pequenas, outras moi extensas, porque dispuña de información e de testemunhos, de guerrilleiras da chaira, das enlaces. Mulleres con enorme valor que expuxeron a súa vida para axudar os combatentes antifascistas. Sobre elas, o descoñecemento era maior. Detrás de moitas casas, de moitas aldeas, de moitos povos, este foi un movimento de base fundamentalmente popular, hai historias de enlaces que perduraron na memoria familiar e na colectiva, pero non se escribiron, e sen elas a historia está incompleta. Hoxe sabemos que foi vital a súa colaboración
para a continuidade das organizacións guerrilleiras que operaron aquí, porque se mantiveron durante tanto tempo, e isto dito polos propios guerrilleiros que ainda viven, por exemplo, Camino de Dios, digo que se mantiveron durante tanto tempo, foi por contar unha ampla rede de apoios construída a base de complicidades ideolóxicas e compromisos persoais. Por iso as perseguían con saño, e tamén por esa razón estaban máis expostas porque ademais carecían de armas. Foi difícil, moi difícil investigar sobre estas mulleres e derribar ese muro de silencio que envolveu durante máis de 60 anos as súas trayectorias. Desde as que sufriron a represión paralegal e caeron en mans de torturadores que acabaron coa súa vida, até as que pasaron por aqueles xuizos pantomima que as condenaban a longos anos de prisión, hai unha casuística moi diversa. Todas elas, guerrilleiras en fusil, forman parte da mural da injustiza, da violación dos dereitos humanos, do terror. Forman parte da mural da dor que se manifestou en moitas das entrevistas realizadas cando as vaguas impedían continuar a conversa e a emoción se apoderaba do ambiente. Por iso, con elas están a miña solidariedade e o meu corazón. Quero lembrar moi brevemente a unha guerrilleira da Chaira, unha enlace que vivía, nacera e vivía neste lugar fermosísimo do barco de Valdeorras, a Fervenza. Arrepía a historia de Carmen Jérez Rodríguez, nacida, como digo, na Fervenza. Pertencente a unha familia marcada pola represión. Un dos seus irmáns, Augusto, morreu en extrañas circunstancias en 1941, perto da súa aldea. Ela estivo presa no 44 por colaborar coa guerrilla, despois dun combate que tivo lugar na Fervenza onde resultou morto Manuel Rodríguez Rodríguez. Carmen era como as irmás de Soulecín. As irmás de Soulecín son dúas guerrilleiras e unha delas é Chelo, que imos ver agora. Carmen era enlace e tiña moita relación con Chelo. Era leiteira e baixaba co produto ao barco, onde se encontraba con outras enlaces para intercambiar información. Era a compañeira de Abelardo Macías, un guerrilleiro do Bierzo da Federación de Guerrillas León Galicia. O día 25 de xullo de 1946, pola noite, un grupo da Brigadilla de Servicios Especiais de Ponferrada presentouse na súa casa, tratando de facerse pasar por guerrilleiros. Carmen saiu, abriu a porta, saiu e axiña se decatou de quen eran, mas xa era tarde. Leváronna ao posto da Rúa Petín, onde estivo retida 2 meses e despois a Ponferrada. 10 meses despois, en maio de 1947, apareceu o seu cadáver en avanzado estado de xestación nunha cuneta de Montearenas, perto de Ponferrada, un lugar onde foran executados e sepultados moitos republicanos. Secuestrada, violada, asasinada, lanzado o corpo nunha cuneta, tentaron responsabilizar aos homes do monte daquela salvaxada. En un exercicio de cinismo inconcebible, a súa fotografía foi exposta nos escaparates de Ponferrada para a súa identificación. Mais as xentes da comarca de Valdeorras e do Bierzo coñecían ben as brigadeiras asasinas e coñecían tamén, porque os apoiaban, aos homes do monte. E finalizarei esta lembranza de guerrilleiras con unha muller do lugar dos Alvaredos. Os Alvaredos, unha aldea preciosísima que está nun alto, pertence ao concello de Montefurado, está xusto nos límites entre Lugo e Ourense. Ali vivía a familia Rodríguez Nogueira. Unha das fillas, Carmen, nacida en 1912, casara con Xosé López Centeno, un traballador da Renfe, republicano, sindicalista, ao que prenderon en agosto do 37. Fixeronlle un consello de guerra e fusilaron en xaneiro de 1938. Despois da morte do seu home e con 2 nenas pequenas, unha de 3 anos e outra de ano e medio, comezou para ela unha longa etapa de tortura física e psicolóxica que só finalizaría coa morte de Franco. Carmen comezou a colaborar coa guerrilla.
A casa do seu irmán Vicente, ao lado do familiar, que se conserva tal cal estaba naquel tempo, converteuse durante moito tempo non só en casa de acollida, senón tamén en lugar de reunións da guerrilla. Ali tiñan unha emisora, ali facían reunións, mesmo houve un congreso aos destacamentos guerrilleiros. Cando había perigo, ían á mina que había perto de Albaredos. Carmen abriulles, además, casa en Chavaga. Chavaga é unha aldeiña que está a 3 ou 4 kilómetros de Monforte, onde vivía a súa familia política, os seus sogros e fillos, Ramón López Casanova e Petra Centeno. Neste lugar, en Montecelo, Chavaga, en xuño de 1949, tivo lugar un combate que, ao parecer, segundo os historiadores, durou 2 horas e media, onde se presentaron 150 gardas para aniquilar a 5 guerrilleiros que estaban en 2 casas. Neste combate morreron 4 guerrilleiros e morreron 2 membros da casa, Ramón López Casanova e a súa irmán María, a familia política de Carmen Rodríguez Nogueira, que fora quen abrira esta casa de apoio. A raíz desta caída de Chavaga, houbo unha grande arredada e abriuse unha causa na que figuraban moitísimos enlaces da zona, dos que 9 eran mulleres. Unha delas era Carmen Rodríguez Nogueira. Daquela comezou o peregrinar polos cárceres de Quiroga, de Lugo e de Madrid. Foi no cárcere de Quiroga unha verdadeira inquisición, onde a Carmen lle arrincaron as uñas das mans e dos pés, onde lle queimaron as pestanas, as axilas, a vaxina, onde a raparon e someteron a todo tipo de violencia. A ponto estivo de ser fusilada, mas un padriño militar puido salvala da morte, mas non da represión posterior. De Quiroga pasou ao cárcere de Lugo, onde estivo aproximadamente 2 anos, e de aí pasou ao de Madrid, onde permaneceu 5. Ao sair, reuniuse coas 2 fillas e foi vivir á Coruña, até a súa morte, que ocorriu en novembro de 2007. Ademais das secuelas físicas, as psicolóxicas non finalizaron até o ano 1975, como dicía antes. Ao trauma polo acontecido, hai que engadir que cada verán, ao chegar Franco, tiña 2 policías á porta, e así durante anos e anos. Mentres duraba a estadía do dictador, non se podía mover sen os gardas ao lado. Até tal punto estaba atemorizada esta muller que xa na democracia, ao ir a arranxar a documentación, negaba ter estado no cárcere por temor a que a volvesen meter e negaba ser a muller dun fusilado. A historia desta muller, que agora resumo moito por razóns de tempo, chegoume ao máis profundo, se cadra por estar viva cando comecei a recuperar a súa historia da represión. Lembro o estado de ánimo da filla, que apenas podía falar sen chorar. Lembro o desexo das netas que quererían colocar unha lápida no lugar onde asasinaron o seu avó en Lugo. E lembro tamén o emocionado correo dunha delas en que me dicía: para miña nai foches unha terapia boísima, o falar contigo fíxolle un beneficio extraordinario. Ainda que só fose por iso, xa pagou a pena investigar na historia de Carmen Rodríguez Nogueira. Mulleres como estas, guerrilleiras da Monte, guerrilleiras da Chaira, e como outras moitas das que se pode informar, foron un exemplo do valor e entrega das mulleres galegas. Mulleres sinxelas, mulleres comuns, que nun momento histórico souberon definir cal debía ser o seu posicionamento en defensa da República. E, además, a pesar de que soubesen que con este compromiso puñan en perigo as súas propias vidas. Estas mulleres non poden ser esquecidas, non podían ser esquecidas. Gañaron un sitio na historia e o mellor homenaxe que lle podemos dedicar, ademais de calquer movimento para renderles tributo, é que vexan a luz as súas vidas e que a sociedade, e en particular as mulleres galegas de hoxe, coñecen que esa e non outra é a súa estirpe, é a nosa xenealoxía feminina. Estas mulleres sempre estiveron e seguen a estar presentes nas lembranzas da familia, dos amigos e amigas, mas quixen recuperar as súas trayectorias para continuar o labor iniciado por numerosas asociacións de memoria histórica
e por investigadores e investigadoras. Quixen dedicarles este libro para que non sigan a ser hóspedes do silencio, pensando sobre todo nas novas xeracións que descoñecen parte ou todo dese pasado. En estes tempos que andamos de tanta demolición, de tanto derrube, hai que seguir investigando, hai que seguir traballando. O esquecemento, a amnesia, é un elemento perturbador para a recuperación da verdade e da xustiza. E non se trata de remexer no pasado, nen de reavivar os odios, como din algúns. Todo acto de reparación, de recoñecemento do papel que xogaron na historia colectiva do noso país, neste caso as mulleres, case 71 anos despois do golpe militar, é unha cuestión de xustiza social para as que morreron ou foron obxecto da represión. Moitas gracias. Agora son necesarias unhas paladriñas para explicar o que imos ver. Este documental, que se estreou o ano pasado, en abril, vai facer agora un ano, e que estamos levando por todas partes, levamos xa moitísimas proxeccións. Este documental pensamos que era importante facelo porque a xuventude sobre todo entra máis pola imaxe, eu creo, non? E o meu fillo comezou a acompañarme cando ia de viaxe a recoller testemunhos e ficou tan impactado polas historias que escoitaba, como é documentalista, fixo a licenciada en Comunicación Audiovisual e dedícase a facer documentais, pensou que era importante recoller estas historias e claro, eu fiquei encantada, porque me parecía que era algo que cumpría facer tamén, non? No libro hai 26 capítulos, entón aquí recollimos 6 historias. As que nos parecían máis representativas, que recollían un pouquiño diferentes facetas, desde as mulleres que comenzaron a axudar aos fuxidos, que non estaban aínda organizados como a guerrilla, como a federación ou como o exército guerrilleiro, pasando por unha guerrilleira do monte, por dúas guerrilleiras do monte, e logo por enlaces, porque estes capítulos son enlaces. E escollemos tamén diferentes lugares, aínda que a zona onde máis estivemos é en Ourense, nas terras de Valdeorras e Tribes, de tal forma que hai 4 historias, 3 desas zonas de Valdeorras e Tribes, unha de Sandiás, e logo está a historia de Carmen Rodríguez Nogueira, tamén, de Alvaredos, Montefurado, e a historia de Mugardos, da familia da muller que tamén farei, de Marita Gallego Avelero. Este documental fixémolo sen ninguna axuda, non tivemos axuda ningún só euro. Bueno, si tivemos para a estrea no Concello da Coruña, as primeiras copias, os cartéis, o acto en sí, mas para a elaboración non tivemos ningún euro, pero eu sempre digo que cando as cousas están feitas, cando se fan co corazón, cando posa ilusión nas cousas, eu creo que, en fin, non me importa tanto iso. É un produto modesto, pero xa nos deu enormes satisfaccións. Primeiro, de todo, a satisfacción das familias, que están enormemente agradecidas, que necesitaban que estas historias saísen á luz, que estiveron guardadas durante tantos anos. A satisfacción das familias, pero ademais xa foi premiado, xa quedou finalista nun Festival Internacional de Santa Cruz de Molla, en Cuenca, en agosto, levou o premio na categoría Memoria e Xustiza Universal nun Festival Internacional de Dereitos Humanos de Santa Coloma de Gramenet, e iso nos satisfai moito, porque se recoñece que isto é unha cuestión de dereitos humanos. Hoxe mesmo o meu fillo está, nestas mesmas horas, está participando nun acto en Soria, unha asociación de memoria histórica que colabora con un festival internacional onde tamén foi seleccionado non para a mostra competitiva, que había películas maravillosas, documentais maravillosos, pero sí para a mostra paralela onde tamén houve unha selección entre 200 citas. E o martes recibimos a verdadeira alegría,
co documental que está con 3 máis e finalista nos premios Mestre Mateo. Por lo tanto, creo que, ainda que non tivemos axuda de ningún tipo, foi todo co noso esforzo, coa nosa vontade, as satisfaccións son enormes. Bueno, entón, sin máis, agora imos ver a ver se agora funciona. Non tiñemos que abrir primeiro a ver, creo que temos primeiro e despois vai automáticamente. Sí, claro, tampouco é moi fillo. Leva documentais para Gondomar, tal. Ten aí documentais, pois, se despois a xente lle interesa, como dar fillo. Si, vale. Que máis xente temos que pasar? Non subo, se a preguntas ou algo, pois sí. Esa cosa de baixo non se pode sacar. Ou será arriba lá arriba. Bueno, no pasa nada. Los servicios de algo metal. Yo estaba conmigo como servicio. Nunha casa de São Vicín,
que sería coñecida entre a guerrilla como a Fortaleza, vivía unha familia de 9 membros, os Rodríguez López. A raíz da sublevación militar, como eles eran anticlericais, ficaron no punto de mira do grego. Ademais, tiñan amizade co mestre da aldea, que era de ideoloxía comunista. Foi claro, con motivo do levantamento, cando dous dos irmáns, Rogelio e Sebastián, fueron movilizados. Cuando la guerra estalló, mi hermano se fue a la Mitre con los fascistas, obligado. Pero cuando un día vino con permiso, nos dijo: no, yo no puedo luchar en contra de mi idea. Y entonces se pasó a las filas republicanas. Por a súa parte, outro irmán, Sebastián, tocou ir a loitar no bando franquista, foi ferido na fronte do Ebro, mandaron 3 meses con permiso a casa e non volveu. E fixo o mesmo que o irmán, agachouse na casa. Cuando pasó eso, ya vinieron directamente a buscar a mi padre y a mi hermano. Regresaron a la casa, se encontró con mi hermano, hubo un tiroteo y mi hermano mató al cabo de la Guardia Civil y él hirió al soldado. Y entonces pues ya cogieron a mi madre y a mí y nos llevaron a la cárcel, directamente a la cárcel del barco. Pero antes de marchar ya nos llevaron todo de casa, todo. Las ovejas, los cerdos vivos y los muertos, las gallinas, hubo una que se escapó. No lo pudieron coger. Tenía el horror de la Guardia Civil. Tenía la Guardia Civil y le echaba por de casa. Pasaron 6 meses y luego de los 6 meses pues nos echaron en libertad, si quieres. Eso no era libertad. Estábamos perseguidas día y noche, la casa cacheada día y noche, igual a una que otra. Libertad, habíamos perdido la libertad. Outubro, 18 de outubro de 1939, aconteceu unha traxedia familiar que marcaría para o resto da vida aos membros da familia, especialmente as 2 irmás e o irmán máis vello, que foron os únicos que ficaron con vida. Llega el tercio a la casa con su capitán. Eran las 7:30 de la mañana. Y me dijo el capitán, dice: ¿a dónde están sus padres? Digo: están en la cama. Ellos aún están durmiendo. Dice, ya me dijo nada, traía un palo en la mano y entró directamente a la habitación de mis padres. Y lo primero que hicieron es pegarle unos palos a mi madre y decir: ¿a dónde están tus hijos? Puta, coño. Eso es que me quedó miedo. No podía soportar. Y lo machacaban a palos, ya hasta que no se podían levantar. Y a nosotras, los dos, mi hermana Antonia, mi hermano y yo, nos enterraron en la cuadra con las ovejas. Estuvieron allí y sacaron toda la gente del pueblo de la casa para que vieran lo que iban a hacer con nosotros. Era o que ficou na porta de noite, não queria abrir a porta. Então, puderam mataram, malharam até que não puderam morrer. Depois, usaram a política do mundo. E aí, fizeram o que juntaram e aí fugiram. Y cuando la sacan a mi madre, y me sacan a mí de la calle también, a los pequeños, me sacan a mí de la calle y dicen:
abraza y yo me abrazo y la besé y le dice, no me sueltes, hija. No me sueltes, hija. La cogieron, se cogió a mi padre, marcharon. Yo sentí unos tiros, marcho a donde sentía los tiros y encuentro una vecina y me dice, ya no tienes padres, lo vienen de matar ahí como perros. Yo caí de remoto, no sé lo que me pasó, caí. Y una vecina que nos cogió a casa de ella. Nos cogió para casa de ella y cuando ya recuperé un poco, fui y ya no vi nada. Ya los habían enterrado. Ya los habían enterrado y yo solo que vi es la sangre que corría en mi familia. A raíz do fusilamento dos pais, a Casa de Sobrecín converteuse nun punto de apoio moi forte para a guerrilla. Por ali pasaron a maioría dos membros da Federación e as dúas irmás, o período entre 1939 e 1945, foron axentes do Servicio de Información Republicano da Federación. Un personaje verdaderamente notable, Francisco Fernández Villanueva, conocido como Gafas, de quien crea o que se denominó Federación de Guerrillas. Montada como si fuera una estructura absolutamente militar, por su Estado Mayor, en que se constituye oficialmente no paso ano 42 ou 43, que ten en moitos lugares desta zona, na zona da Rúa, zona restaurante dos Montes de Casalle, ten campamentos moi estables, unha estructura impresionantemente preparada, unha estructura na que hai un xefe militar de cada destacamento, un comisario político, e actuaba dentro da zona. Porque non había contra quen actuar, pero sí que estaría a 15 kilómetros, actuaba atacando directamente a cuartelamentos da Falange, a cuartelamentos da Guardia Civil, etc. Rogelio, que lo cogieron en Portugal cuando yo estaba en la cárcel. Y cuando salí ya estaba él en la cárcel 2 meses, porque lo cogieron herido, él se pegó una bala en la cabeza, creía que iba a suicidarse y se salvó. Yo iba todas las semanas a verlo. Cada vez que iba traía la ropa llena de sangre y con la piel pedrada. Y como lo vi que sufría tanto y que no podía salvarse y que estaba condenado a muerte, con mi hermano Sebastián y los compañeros me dieron armas para que yo se las pasara a mi hermano, por lo menos que me hubiera luchado, como era su idea. Se descubrieron las armas y lo mataron 2 días después. Mi hermano Domingo también tenían a poder presidido, se marchó también a la guerrilla cuando mataron a mi hermano Sebastián. En el 42 llevaron a mi hermano Alfonso a reconocerlo y él se escapó. Y entonces pues otro guerrillero más en el monte, otro Rodríguez más en el monte. Y a mí, ya saben, me llevaron a la cárcel, me soltaron 3 veces. Una en León, en Ponferrada y 2 veces en el barco. En xunio de 1945 houve unha grande redada a
a raíz dunha caída que houve en Columbrianos, León, elas decidiron marchar ao monte. E os ricos membros da federación pensaron que o mellor era que subiran para o monte porque corrían xa un perigo grande. Ya no teníamos remedio. Entonces ya dice Arcadio y Guardiña, dice, no, vosotros no quedáis ahora, vamos directamente. Y nos marchamos con ellos a la guerrilla, y entonces éramos guerrilleras del llano, y entonces éramos guerrilleras de la Federación de Guerrilla con todos los compañeros a nuestro lado. E a Federación, a zona de Casallo, ten un campamento magníficamente preparado que é a cidade da Selva. A cidade da Selva é o lugar no que construímos cabanas de pedra, como tirados de cor, como tirados de patria, ¿no? Perfectamente acomodados. Hai creado un comité político no que está representado pues, o PSOE ou outros comunistas cualificados como Elvira ou Acebo, que foi unha asignación como Guardiña, ¿no? Este é un dos refugios que tiña a guerrilla, concretamente os guerrilleiros e guerrilleiras da Federación de Guerrillas de Galicia, eles chamaban de chozos. Entón, ainda que a base fundamental estaban nos montes de Casallo, a guerrilla tamén tiña chozos por outras zonas. Chelo continuou a súa relación sentimental con Arcadio Río Rodríguez, o seu marido de guerrilla, e ela participou, o mesmo que os homes, nos combates, e en xullo de 1946, con motivo do Congreso de Reunificación, as forzas da Garda Civil empezaron a rodear aqueles campamentos, houve un tiroteo e morreron 2 guerrilleiros, Francisco Elvira Cuadrado e Arcadio Ríos. Mi compañero de guerrilla, mi compañero eterno, está siempre en mi corazón. Y eso no podré nunca olvidar. Y también el último suspiro de mi compañero y mi marido fue decirle a su hermano: es mi mujer, es tu cuñada, cuídala, no la abandones jamás. Fue la última palabra que dijo, y yo nunca lo pude ver más. Tú te das cuenta de dejar a mi compañero sangrando allí y tener que marchar yo. Me quitaron las armas que llevaba. Yo no quería vivir, ya era demasiado, A guerrilla abandonou daquela os campamentos, os chozos da cidade da Selva. Chelo andou durante un ano refugiada por onde puido, e durante outro ano e pico, ou ano e medio máis, estivo en Madrid, na clandestinidade. En abril de 1949 conseguí pasar a Francia. Yo sin un papel, tenía ningún papel, más que la pistola en el bolso. Para si había que me pedía la documentación, yo respondería con mi pistola. Pasé la frontera. Cuando embarqué, me dejaron un peñón y yo intenté subir el peñón y al medio del peñón me caí. Sangraba por todos lados. Pero me volví a coger las peñas, escalé hasta arriba. Y cuando llegué arriba, me vi que un compañero que estaba esperándome. Le dije, compañerina, si es mi mujer ya no se levanta. Digo, sí, se levantaría.
porque se su mujer trae un regalo de sangre desde Galicia hasta Francia detrás de ella, está seguro que se levantaría. Poco a poco fusilaron toda mi familia, los mataron a todos. Y yo continúo sufriendo la vida hasta la muerte. Ahora, a mi edad, estoy bien y mientras tenga un poco de vida, mis ideales y mi lucha será hasta la eternidad. Principalmente de todas, por suposto. Se alguén quere facer alguna pregunta. Eu xa teño vista así como 50.000 veces. O sea, numerosísimas. Agora, por exemplo, levo mércoles, xoves e mércoles con proxeccións. O mércoles na Facultade de Educación de Ourense, onte na Estrada, os entradas. Pois ainda que a ven 50.000 veces, ainda me emociono. Ainda me saen as lágrimas despois de vela tantísimas veces, porque é unha historia dura, esta é unha historia dura. E o que parece increíble é que non se financien proxectos en serio. Ui, agora nada. Ui, agora. A memoria histórica está absolutamente... Pero, en fin, nos fixemos con todo o interese do mundo e ademais esta muller está tan agradecida porque quedamos tan amigas que falamos continuamente. Cada mes, por menos 2 veces. Chama ela, pero la chamo eu. E ela está tan feliz de que saíres. Por fin se coñece estas historias, por fin seguide adiante, por favor, seguide facendo cousas. O sea, non morreu esa casa. No, ela vive, si, fixo 92 anos o día 18 de outubro, que é cando mataron os pais. Dicir, ela, cada 18 de outubro, está moi mal sempre ese día. En outubro mataron o día 2 do 41 a Rogelio. O día 18, os meses de outubro para que son terribles, o día 18 os pais. E o día 26 de outubro a Sebastián. É dicir, un mes que perdeu a 4 membros da familia, a outro en decembro, é dicir, 9 membros da familia viviron, quedaron 3 con vida. Mataron os pais e despois 4 irmás na guerrilla. Ela vive en Ile-de-Ré, en Francia, unha illa preciosísima. Non sei se fixaron agora a escena final que ela sai e vai a casa, non? Sai, que cruza. Bueno, pois iso é unha especie de trasteiro, zapateiro, onde ten aquela cantidade de cousas. E está feito, entras ali, ten ali unha leiriña ao lado daquela casiña, unha grande austeridade, modestia. Entras ali, entón ves no medio, frente a esa casa, ves así como un montículo cheo de arbustos, cheo de cousas, pero non sabes que debaixo hai un trasteiro, porque está construído como se fose un chozo. Ela quiso fazer iso como se fose un chozo, porque sempre di que a mellor etapa da súa vida que foi
a etapa da guerrilla, porque loitaba por un ideal, eu loitaba por un ideal, e ademais estaba ao lado da persoa que máis quería. Como empezaches a conseguir información? Pois por outro tipo de estudios e tiñas acceso á documentación ou por comunicacións verbais ou como fuches Pois acceder? mira, foi a raíz de facer o dicionario. Ajá. Cando fixen o dicionario, eu aquí metín, a diferencia do que só é acontecer cos dicionarios, que só aparecen, digamos, as persoas que salientan, as persoas que sobresaen na arte, na música, na literatura, tal. Eu metí aquí mulleres con oficios, é dicir, metí cantidade de mulleres que tiveron unha actividade, cada unha no seu, e que foron igual de importantes. É dicir, temos a cosería, temos a concesionaria Arenal, temos a Pablo Bazán, temos a cantidade de mulleres, pero temos tamén outras mulleres anónimas que son igual de importantes, contribuíron á economía familiar, fixeron un labor importantísimo con pioneiros por aquí. Aquí metí rendeiras, armadoras, alfareiras, metí as mulleres de oficio. E logo metí, claro, aquelas que tiveron actividade política. Cando comecei a ver bibliografía sobre actividade política e sobre libros que había sobre a guerrilla, empezaron a aparecer nomes, ás veces en apelido, algo insólito. Pero como é posible que poñan o nome dunha muller? Si, por exemplo, dicían algúns autores de libros sobre a guerrilla, si, na zona da Rúa estaba Gloria, que foi moi torturada. Gloria, a zona da Rúa. Sobre Carmen Rodríguez Nogueira, esta muller da que falei, que tamén ten un capítulo sobre esta muller, nun libro en concreto dicían: Carmiña de Alvaredos foi salvaxemente torturada. E quen será Carmiña de Alvaredos? Sen apelido. Casualmente, o ano 2006, o ano da memoria, puxose en marcha un montón de actividades, e unha destas actividades era o Barco da Memoria. Ia parando nos portos, estaba habilitado para dar conferencias, había unha exposición. Entón, eu participei en algunhas destas paradas, pois en Potosí, en Santa Cruz, e na Coruña. Entón, no Porto da Coruña, estaba dando unha conferencia, estaba falando, e estaba comenzando con esta investigación. E comentei, teño moitísima dificultade para topar contactos na zona de Lugo, porque nese momento xa tiña moitos contactos na zona de Ourense e Coruña, pero en Lugo, entón, ao finalizar a miña intervención, achegouse unha parella e dixo, mire, dixo que tiña problemas para contactar con xente da zona de Lugo, e que a miña avoa foi guerrilleira, foi en nazi. E dixo, como se chamaba como se chama a túa avoa? E dixo, Carmen Rodríguez Nogueira. Dixo, de onde era? De Alvaredos. Dixo, non será Carmiña de Alvaredos, que lle arrancaron as uñas, a mesma. Bueno, dixo, pois que sorte tiven, porque deixame o teu teléfono, e entón, ao día seguinte chameina, e dixo, bueno, teño que consultar con miña nai. Efectivamente, consultou con a nai, fun a Coruña, e xa me proporcionaron a información, e logo, ti me preguntabas, como foches tirando tal? Pois todo foi comezar a tirar do filo, e en plan un pouco de tetanesco, ao comezo, como fixen o dicionario. O dicionario hai moita recuperación de historias orais, a través de fontes orais, non? Entón, por exemplo, vía, bueno, pois, a historia de Mugardos, desta familia de Mugardos, falei un poquinho de Marita, pois fixados como conseguín entrar na relación co único fillo vivo, Guillermo, máis pequeno. Vin unha esquela, en decembro de 2005, vin unha esquela Josefina Gallego Abeledo. Isto é unha carrilleira. Entón mirei de súa hermano Guillermo, pois vive un irmán. Entón mirei na guía, deixei pasar un mes ou así, chamei ao irmán Guillermo, mire, estou facendo isto, tal, encantado, ven por aquí cando queiras. E logo as persoas, mira, tamén tens que falar con tal, tens que falar con igual. E as persoas foron levándome a outras. E teño algunhas anécdotas, non sei se queres que vos conte unha anécdota. Teño unha anécdota que iso é. Dixeron, mira, tens que ir, estábamos unha semana ali,
na zona de Valdeorras, no barco de Valdeorras. E desde barco trasladámonos a diferentes lugares. Entón dixeron, tes que ir a unha residencia da terceira idade que hai aquí en Valdegozos, aí en Vilamartín de Valdeorras, que hai moita xente de idade, e hai unha señora aí, unha señora de o meu nome, que foi na fe da guerrilla, e tal, vete. Dixo, pero ti, é como chego ali, como pregunto, ti nada, non preguntes nada, ti chegas e di, cal é o número, que non me lembro, cal é o número da habitación de... Porque que esa residencia, o dono, era o alcalde daquele momento, se morreu, era o alcalde de San Martín de Valdeorras, e entón, nada proclive, por suposto, por o partido ao que pertencía, nada proclive a que me facilitase, evidentemente, tarefas de memoria histórica. Entón, sempre con meu home, con as máquinas e tal, vámonos de Baloche, mire, por favor, que non me lembro cal era o número da habitación de tal. E dixemo, intomamente, ali me presentei, ali xantaban a unha, eran as 12 da mañá. Entón, chamo ao cuarto, mire que estou facendo aquí un traballo, sí, da década dos 40, claro, non sabía como entrar e como me respondería, da década dos 40, pois, a xente que andaba por o monte, que tal. Bueno, encantadora, contoume a súa historia, e fixemos fotos, e sí, eu estive no cartero en Ourense, e ademais estive con Luisa de Correxais a cuarto do outro lado. E entón, corre que te corre, mirando para o reloxo, corre que te corre, bueno, con isto, e tal, e o asunto de Luisa, a Luisa de Correxais, tal. Contame tamén, e tal. Sí, cando estive en Celanova, tamén estaba Rosario Delgado, que está na planta de baixo. Así, con 3 mulleres. Entón, recollí a historia e tal, e despois faltábame outra, que tamén me dixeron, tamén estivo Justa tamén estivo encarcelada con nós, e Justa baixara ao médico, co cal, e bueno, pois mañan subo. Ao día seguinte, cando subo, todo o mundo xa sabía, sí, ai, veñen, son aqueles que veñen para tal. E a señora estaba ali sentada, con todos, e estaba cun fillo, que traballa en Suiza, e que viñera a vela, estaba ali de visita e tal, e entón a señora dixe, mire, Justa, que onte estiven aquí, xa falei con os compañeros, quería falar que isto tal. Ai, eu non me acordo de nada. Eu xa perdí a memoria, non sei nada. Entón, dixe, mire, pero podíamos falar no seu cuarto, porque como quero gravar. Non, falamos aquí. E todos así mirando. Dixe, non, pero se non lle importa que aquí con ruidos, que non se grava ben e tal, entón fomos para a habitación e o fillo detrás. Entón, el adiante do fillo, se ve que descoñecía a historia, porque estas historias moitas veces non as coñecían, nin os fillos, nin os netos. Só agora, hai relativamente pouco, comezaron a sair e a contar. Entón, entramos ali dentro, ai, non, señora, non, mire, está equivocado. Pero mire, eu vim nunha causa que a súa mãe estivo no cárcere, porque a foron buscar a vostede e non estaba, entón levaron a súa nai. Ah, sí, bueno, pero eso foi por envexas que había e tal. Entón, ela prácticamente non me contou nada, aínda que as outras compañeras tamén me contaron, sí, ela tamén colaboraba e tal. Pero aquilo, as carreiras pola residencia dun lugar para outro, sí. Houve así, algunhas aletas, depois ao lado de Monforte, en Chavaga, unha liña moi pequena de 4 casas, que naqueles anos, nos anos 40, só había unha casa, que era onde paraban, eran os sogros de Carmen Rodríguez Nogueira, que abriran casa tamén, que lles abrían casa os terrelleiros e tal. Agora hai 4 casas e só estaban habitadas. Entón, como fago, como aparecen, hai fotos de casas, onde os combates e eso, fomos facer unha foto á casa e vi unha señora, a única casa habitada, vi unha señora ali nunha fiesta, e dixo, mire señora, que quería saber, mire, a casa aquela era onde vivía Luisa López Centeno, que foi ferida e tal, e iso para que? Dixo, pois mire, iso é para a universidade, para o traballo que estou facendo e tal, entón, estaba na fiesta, baixou, e cando baixou, colleu un can que era así como un mundo, e villese co can. Eu collín tanto medo, dixo, pero mire, non me vai decir tal. Se é para a universidade, nada.
E viña así co can, eu metíme no coche, meu home se estaba no coche, escapamos de ali, pero en xeral tive moitísima axuda da xente, que nos acolleron, nos abriron as súas portas, as súas casas, que nos facilitaron todo tipo de material gráfico, que nos facilitaron quen tiña, porque hai moitas familias que teñen fotocopiadas as causas dos consellos de guerra, que me facilitaron as causas, que me buscaban máis xente, mira, podes falar con tal, que tal. E tive moitísima axuda das familias e iso foi fantástico. Sigo. Sí, Mira, Enrique III, que eu xa non sei, sei que foi guerrilleiro, xa non sei se estaba no frente galego ou estaba no outro lado. Enrique III, eu non a metí porque hai como monografía específica de arte do Enrique Gallardo e aquí está toda as nóminas. Enrique III estivo na guerrilla, bueno, claro, ele estivo nas milicias, cando foi a sublevación, ele estaba exercendo en Madrid, era mestra, e entón ele estivo nas milicias populares, pero despois tivo moitísimo problema ali en Madrid un día, casi que ia coller, baixou por medio dunhas cordas ou así tal, ela como puido veu para aquí, para Galicia, agachouse e tal, e estivo colaborando, claro, coa guerrilla, co exército guerrilleiro, e foi ferida, caeu, detiverona, e estivo 19 anos en diferentes cárceles, 19 anos. Morreu no 87 ou 89, morreu. Despois, estivo en Lugo, montou, sí, máis tarde. Sí, habrá 10 anos. Morreu na década dos 90, seguro. É moi fácil, podemos mirar aí. Está no dicionario. Creo, se non me equivoco, morreu 87 ou 89. É que o tempo pasa. Mira, porque o período de estudo que te refires no libro, de que ano a que ano? O período é cando comenzan os primeiros fuxidos, e os primeiros fuxidos comenzan xa coa sublevación, Dios, que comenzan a tirarse ao monte porque eran sindicalistas, porque tiñan ideas republicanas, porque eran fillos do alcalde, porque non sei, porque eran contrarios. E entón comenzaron a botarse ao monte. O primeiro capítulo justamente é de unhas mulleres de Casallo que empezaron a axudar a un fuxido que despois xa se organizou na federación. E logo xa todo é a Federación de Guerrillas e o Exército de Guerrilleiros. O sea que comeza toda a década dos 40 e finalizo cos últimos guerrilleiros xa isolados, que andaban pola súa conta, quedaban moi poucos, moitos xa os mataran, outros conseguiran marchar a Francia, a outros sacáronnos. Entón finaliza os primeiros anos do 50. O derradeiro guerrilleiro que aínda seguía el, pois, como se fose membro do exército guerrilleiro, foi Pancho. Despois, claro, o derradeiro guerrilleiro que estivo tantísimos anos agachado foi Piloto, que o mataron en Belesar no 65. E Mario Rodríguez de Langullo, que marchou a Francia no ano 68 e estivo 32 anos agachado. Pero desde os 50 xa estivo só agachado, non tiña actividade de ningún tipo. O sea que é toda esa década e os primeiros anos do 50, porque, por exemplo, da familia de Mugardos, pois Fina Gallego foi detida no 51, en novembro do 51, que tamén é trato, e logo meto moitas enlaces, sí, 51, 52, 53 son os derradeiros anos. No 55 me parece que xa non teño nada, que xa esmorecera. E houve algunha muller, que eu me lembro dun libro que escribiu, non preguntes ninguén, que hai muitos anos que publicaron, que se chama Los Topos. Sí, claro, que son homes que eran homes. A pregunta é, ti saibas que houbera en Galicia xa, para contar, alguna muller a quen lle pasara eso, de estar tantos anos agachadísima? Non, tantos anos non, mas si, houve algunhas, esa guerrilleira de Becerrea que citei, estivo 3 anos, fuxindo dun lado para outro. Claro, a xente di, e eu tamén digo, guerrilleiras do monte, pero sempre me gusta explicar, guerrilleiras que estaban na clandestinidade, porque non estiveron moitas veces no monte, estaban no monte, sí, en refuxios, en chozos,
ou cando lles cadraba, como me contaba Chelo, unha vez sorprenderonos nunha aldea, houve un combate, era pleno inverno, había neve por todas partes, e entón marcharon, pero que quedaba ali nunha leira onde podía, baixo unha parra, nunha viña, do que sexa, ben, pero moitas veces estaban nas casas de apoio, estaban en casas de apoio. Por iso me gusta sempre aclarar guerrilleiras na clandestinidade, porque non sempre estiveron no monte. Pois esta guerrilleira de Becerreá, que digo, a muller estivo 3 anos fuxindo dun lado para outro. Despois estivo 6 ou 8 meses nun convento e finalmente estaba tan desesperada que decidiu marchar a Madrid. Marchou a Madrid, estivo servindo, tuvo un servizo doméstico, despois marchou a Barcelona e en Barcelona detiveron en Barcelona, despois estivo bastantes anos no cárcel. Pero así, moito tempo así agachadas, pois, bueno, movíanse moito. Ten recollido casos nos que a xente comezara a pertencer a guerrilla porque algún parente ou así fora sometido a represalias sin ter, sin ter ideoloxía, sin ter un posicionamento, refíreste? Sí, claro, claro. En todas estas historias, nestes 26 capítulos, desde logo, hai mulleres que o primeiro que debeu de facer mella nelas foi a familia. Posiblemente despois non estamos no seu interior, nin podemos saber se despois elas estaban de acordo, se tiñan a mesma ideoloxía, que desde logo a situación familiar e a relación familiar influiu moitísimo. Logo, pola contra, no extremo contrario, hai mulleres cun posicionamento ideolóxico rarísimo, mulleres cun compromiso político inequívoco porque eran do Partido Comunista, algunhas vencelladas ao anarquismo, algunhas socialistas, outras en afinidade, sen pertencer a un partido máis con ideas claramente republicanas. Pero hai mulleres cun compromiso, e xustamente as que tiñan máis compromiso político, estas leváronas fora e estiveron moitísimos anos presas. Houve unha que estivo 17 anos presa. Colaborou coa guerrilla aquí, era madrileña, era compañeira de Galloso, o líder do exército guerrilleiro. Era madrileña, estivo aquí, xa estivera antes presa na guerra, despois volveu, en total estivo 17 anos. E logo, por exemplo, unha muller de San Díaz, a nai de Camilo de Dios, o guerrilleiro, que vive felizmente, Carmen Fernández Seguín, pois Carmen estivo 13 anos, era tamén unha das presas máis ideologizadas, presas moi combativas, que chegaron ademais aos cárceres, axudaban, ensinaban a ler a outras, teceron unha rede solidaria. Por exemplo, houve unha vez unha folga de fame que se provocou porque foi en Segovia, no cárcere de Segovia. Chegou unha abogada chilena, estaba facendo un traballo para ver como estaban os cárceres, en que situación estaban os cárceres. Entón, limpiaron todo, puxeron sabas nas camas que non tiñan, deixaron todo tal, pero cando chegaron a acompañala para facer a inspección, saiu unha presa e contou a situación en que estaban vivindo, mal vivindo. Entón castigárona, meterona na cela de castigo. Entón, en solidariedade, as mulleres organizaron unha folga de fame. Entón, todas estas presas que tiñan unha idea política moi clara, eran mulleres que tiñan certa preparación política, pois estas mulleres movían moito ao resto das presas. Mira, a mí chamou a atención que comentabas que da provincia de Pontevedra non había moitos datos. Sin embargo, parece que... Aquí hai un libro que publicou o Instituto de Estudios Miñoranos, se non estou confundida. Héroes ou forajidos. Non o publicou o Instituto de Estudios Miñoranos? Vigueses. Vigueses, perdón. De Abad. Exactamente. Que eu mirei ese libro. Pero hai moitísimas fuxidos. E logo tamén había algo de guerrilla, porque aí aparecen algúns guerrilleiros
e algunhas mulleres, efectivamente. Pero eu non tive o máis mínimo, a máis mínima posibilidade que fixen intentones, fixen tentativas. Fixe, por exemplo, unha tentativa de un home que me tivo pendente un ano, eu mandándolle correos electrónicos, un home que tiña información material dun cuartel da Garda Civil, e entón tiña nomes, señora rusa, non sei canto, tal. Entón a mí un contacto dixome, mira, este home pode darche moita información. Eu mandando correos e correos, chamando por teléfono, hoxe estou reunido, non podo, chamame mañá. Bueno, pues mañá, mira, nestes momentos estou saindo de traballar e teño que dar. Hasta que decidí non volver a chamar porque non me quería dar información, claramente. Outros correos e correos e correos. Logo deronme un teléfono tamén da zona de Lalín. Chamei unha señora, mire que me dixeron, verdad? E que lle deu este teléfono? Pois mire, deron que tal. Pois non, eu non teño nada que ver con iso, e tiña. Quero dicir que aquí non tive sorte. Sí, claro, como non ia haber? Pois posiblemente, claro que a zona de Lalín, Deza, todo traballo das minas e todo. Manuel Iglesias ten publicado todo o movimento. Sí, pero de mulleres non. Claro, é que o problema é as mulleres non existen. Pero en esa zona ten que haber, porque aí é un movimento guerrilleiro moi forte. Claro, que hai nesa zona. Aquí non, aquí o que houve foi fuxidos. Sí, claro. E no 39 ou ben se suman e marchan a outro sitio, ou ben os colles e tal, pero guerrilla non houve. Ali sí que houve, se digo, tiña ese home que tiña moitísimo material dun cuartel da Garda Civil, que tiña seguro información. Pois xa digo, cando pasou un ano, pois xa desistí. Ao cabo do ano volvín a escribir e xa desistí. Pero sí, claro que haberá. Non tanto como nas zonas da cuarta agrupación, a cuarta agrupación foi a máis importante, a máis combativa, a que máis actividade tivo dentro do exército guerrilleiro, Ferrol, Fene, Mugardos, que logo se foi estendendo ademais, e toda pola zona de Curtis, estivo moitísima actividade. E logo na zona das terras de Valdeorras, cando comezou a guerrilla, porque claro, na Carballeira de Valdeorras, desde ali súbese, é como se se vai a Penatrevinca, hai que subir por ali, por Casallo. Casallo está altísimo. Por onde se vai tamén ao Teixadal e todo iso, bueno, pois ali aqueles montes, estes montes que aparecen no capítulo de Chelo, préstanse moitísimo para agacharse. Contábanme Chelo que para subir, para que se subisen a comida, lo que precisaban, subían en cabalo desde a aldea máis próxima, era 4 horas subir e logo baixar. Os que estaban ali moi... hasta que sorprenderon, claro. Esperaron bastante tempo. No, pero non había unha cárcel de mulleres na Garra, me parece que era, non? Esa Turrarán. Efectivamente. Pues había unha serie de historias de mulleres de aquí bastante espeluznantes. Bueno, a historia... Hai unha guerrilleira, unha enlaza que teño eu aquí metida, ou dúas estiveron nese cárcel de Saturrarán. E estiveron tamén outras en Amorebieta, outras estiveron en Segovia, nas Ventas, en Alcalá de Henares. As máis combativas, as que eles consideraban que eran máis políticas, levábanas fora. Levábanas fora e facían este percorrido. Segovia, algunha estuvo incluso en Málaga, Segovia, Alcalá de Henares, Ventas, primeiro levábanas tamén a Saturrarán e a Morabieta, entón facían ese percorrido. Primeiro comenzaban por Astorga, sí. Porque algunhas guerrilleiras de aquí da zona morreron na cárcel. De aquí desta zona? De aquí, de preto de por aquí. Non sería que morreu no cárcel de Saturrarán, non sería unha muller de Vigo que se chama Urania Mella? Pero non era guerrilleira, non era unha muller... Era... Non foi guerrilleira, non.
foi unha política... Foi unha muller, sí, que tivo unha actividade política, por suposto, sí, pero non estivo na guerrilla. E cando hubo aquí unhas pequenas batidas, entre elas estaba un señor que foi profesor en Coia, que estuvo na zona, no monte, a botaron casi un ano, cando estuveron no monte, que despois apareceu outro dirigente tamén guerrilleiro de Panxón, da de Migrán, tamén estiveron todos xuntos. Houve aí unhas enlaces e houve aí unhas unidas. Sí. E despois había os escapados que elas socorrían aos guerreiros. Claro. Sí, por outras zonas, en lugar de guerrilleiros, pouca xente chama. Os escapados, os do monte... Eu, ademais, cando utilizaba, tive que aprender sobre a marcha, porque nas primeiras entrevistas eu utilizaba, claro, o termo guerrilleiras, e entón dixo, por aquí vou mal, porque cando dicía guerrilleiras, automáticamente... E entón dixo, sí, non sabe, es o monte, e os do monte, es que axudaban os que andaban do monte, os escapados, non sabe, entón por aí xa, pero se utilizaba o termo guerrilleiro estaba perdida, porque entón se renegaron que non me comentaban nada, porque facían outro tipo de asociacións, pensaban que as guerrilleiras entón eran como na actualidade os grupos terroristas, facían esa lectura. Entón, claro, tiven que utilizar outros camiños, porque senón non había forma de que me contasen nada. Bueno, fechamos entón. Estar aquí, saben por qué? Por o coloquio, porque hai moito diálogo, que vas a outros sitios e a xente non fala, entón aquí hai que mandar os palabras.